Prometo defender os valores dun club tan grande como o Pontevedra Clube de Fútbol. Chaval. Tremendo temardo, Ti que prefieres ver gas ou ver gotas? Normalmente ver gas, pero se non, pois ver gotas. En Galiza chove moito, entonces pois hai veces que tes que ver gotas. Que mítico eres, Carracho. Dios, que solaco. Uf. Bueno, que empezamos a nosa aventura por Twitch. Esperamos estar á altura do Pontevedra e do Football Manager que... mirade. Aquí tedes o primeiro capítulo. Na maioría queremos ese de Compostela, me parece. Aparte de ser o equipo revelación, é o equipo máis guai da segunda B, vamos, de longo. Ter nun equipo a Braixa Belenda, Miki, esta xente, é que teña moita carisma, tío, mola moito como xogan. E ao final estiveron 3 anos en terceira, se lle resistía sempre o ascenso. Chegan a segunda B e fan este pedazo de temporada, pois sí que sería o máis guai, a verdad. Así a lo Carlitos de WWE, que se comía la manzana. Perilla con barba de 3 días, moi mítica esta é moi mítica. A vos estades adestrando, non? E vos ven un adestrador con estas pintas, en corbata pero con esa pelambrera e esas gafas verdes. E que pensades? Eu ainda que xogue co filial, prefiro que non me adestre un tipo como este. Manda carallo. Parece el de Sexy and I Know tamén, sí que é verdad. Pantalóns para dar o cante. Calzado non es importante. Venga. Tiene mejores pintas que Antonio Mohamed, dende logo. Escribe unha bolsa aos galegos e saca o sea, en papeliños. Vale, me parece boa idea, Fusti. Hay que también hablar de la mercantilización. Ay, Dios mío, puto Borja. Collemos un ao azar, verdad? Vamos alá. Idesme acusar de facer tongo, pero Pontevedra. Solo escribía Pontevedra. Bueno, este o do Depor, este do Pontevedra. Por aquí estaba tamén Coruxo. Bueno, en fin, que tocou Pontevedra, que quen o queira creer ben e que non, pois que cambie de stream, como Dios Xocas. Imos co Pontevedra, verdad que era o equipo que máis ganas tiña, obviamente. Ao final eu son do Pontevedra, pois era o equipo que máis ganas tiña. Ah, mira, fun exfutbolista. Xoguei no Paio Saco, o que pasa é que despois unha lesión de menisco non me deixou continuar e entón tiven que facer o cursillo de adestrador e bueno, agora comezo unha nova etapa no Pontevedra e a verdade é que estou moi contento, estou ilusionado, temos rapaces da base que veñen facendo moi ben e temos que darlles oportunidades, temos un equipazo cos dous mellores dianteiros da categoría como son Charles e Rufo, temos un equipo moi conformado e penso que este conxunto está para grandes cousas e pode chegar arriba e meterse o ano que ven nesta nova categoría que tanto lle gusta a Fica coa bola como é a segunda B Pro, así que moi atentos tanto medios de comunicación como aficionados porque este Pontevedra pode dar guerra, El Pontevedra contrata Fícame 26 anos, que a nosa carreira se truncou moi pronto. A nosa carreira con 26 aniños, esa lesión de tendón, non sei que dixen antes, do menisco, creo. A prensa nada, a prensa sei como dominada, pois estudei. Ollo coa foto de abaixo a esquerda, Fícame tremenda facha, Dios mío. 2 anos, 10,25 millóns de euros por mes, entendo que é. Sustituye al antigo manager Luisito, Dios mío. Luisito vai me odiar xa de primeiras. Te xogo é difícil, É jodido, Non vexo a Rufo Familiar, E alguén me pode explicar por que non está Rufo Familiar Sánchez? O mellor dianteiro actual da segunda división B. Raúl Diz, es Martín Diz, ¿no? Como se di o geo en galego? Tirase o lleo? Vai que preguntarlle a Esther Estevez. O xeador xefe actual, o xeador, o xeo. O xeo. Pos cubatas. Eu quería como reaccionar a como iba sendo de difícil o xogo, pero que estou máis perdido que nada. Vale, aquí está o tutorial. A recomendación se fan... Vale, Dios, que parvos son, carallo. Hai que facer un máster para xogar este xogo, Eu non quero fichar a Jesús Álvaro, Vale, aceptarlo, comprendo. Se non queres fichalo, me la suda. Yo tampouco quero. Diría positivo, ¿no? O sea, empezar nun vestiario dicindo sei que non tedes nin putísima idea de quen son. Me rompe a de estou disposto a aceptar as ofertas adecuadas que cheguen por calquera de vos. E se queredes, irvos. Si me queréis, irvos. E aquí hai que ser como super positivo, en plan, todo vai genial, como decía Miki na entrevista, eso de cara dentro do vestiario tens que dicir que somos unha familia e fora nada, fora a hostias uns con outros e a pincharlle as rodas do coche a Pol Bueso e a Churre como non xoguen ben. Líder del equipo, el Charles, pero quen te crees, matao? Marca goles e deixate de mierdas. Pois sí, é importante para nós fichar nos obxectivos sensatos para a tempada. A tope con Charles. Bueno, a ver, é o primeiro contacto, calma, chico. Calma, vale. Me está dando unha calor. O jorro na cabeza.
Mas facedes unha idea, o que custa ser manager do Pontevedra, que locura. É a media máis alta de segunda división do grupo B. Ah, de idade, hostia. Bueno, claro, que a ver, o Compo son todos chavales, o Depor subiu a moita xente do B, o Celta B, un filial. Ah, pero logo Unionistas Zamora e o Ferrol, corríxeme Beto se me equivoco, pero eu creo, Beto, que o Ferrol tamén ten bastante media de idade, non? Non teñen moitos chavales. Mamá, papá, se estades vendo isto, Hay que también hablar de la mercantil. que hostia me di, Hostia, estou sangrando e todo. Su puta madre, que dolor. Tío, que primeiro stream máis accidentado. Buah, estou sangrando tela. Tío, como rompín a silla? Buah, levaba con esta silla, eu creo que dende os 13 ou 14 anos. Donaciones para unha silla gaming. Cousas do directo. Tiña que ter feito o tutorial antes de empezar a streamear. Eu o recoñezo. Agora xa está. Agora vos comedes este stream. O sinto moito para os que estades por aquí. E xa no seguinte, pois espero verme algún tutorial máis e ter máis idea e non ter que estar preguntando ao pobre Beto e a Fusti cando estaba por aí, porque, pois, tampouco é, no? Ves aquí a disfrutar. Moitos presidentes e moitos directores deportivos non necesitarían facer nin o curso de adestrador nin o curso de nada. Necesitarían xogar a este videoxogo. My mind again. Igual se chegamos a xogar ao touch, probablemente tería sido máis easy de aprender a xogar, pero como fue un payaso do carallo e dixen, yo con todo, pa mí, yo lo quiero todo, a 3 bandas. E non é plan, porque non sabes xogar, non eres ninguén, isto non é un puto juego. Que me gusta que sexa realista, pero que non me gusta que aprendese tantas cousas. Unha cadeira gamer para Anxo. Sí. Pero, e un cartón para detrás, que isto de aquí é un cartón, xa dixen moitas veces. E isto, mira, vamos a ensinalo, mira. Mira la cinta aislante, mira. Mira la cinta aislante aí. Ah, claro, pero fago así non se ve. Claro. It's magician. Eso, que para o próximo stream prometo ter máis aprendida a lección de como se xoga Football Manager.